do 27 de suño ao 2 de suyo, gozo do mellor baloncesto cos teus amigos e vive unha experiencia inolvidable a pé de praia na maravillosa Costa de Boiro. Coa visita de técnicos e xogadores do Río Natura Monbus Obradoiro e cos nosos monitores, garantimos a diversión e aprendizaxe. ¿Ocorre si un plan mejor para este verano?